A proposta de Adif para eliminar os pasos a nivel do trazado do tren ao Porto de Marín o seu paso polos Praceres conta xa co visto bo da Xunta de Galicia, pero segue sen gustar no Concello de Pontevedra. Para nós é darlle a puntilla, non, a todo este asunto e supón de facto pois o destrozo, o desleixo da parroquia de Lourizán, non? Pois cunha solución que o que vai a facer é un corte, unha división nesta parroquia. A través de Adif, o Ministerio de Transportes propón suprimir os pasos a nivel creando 3 pasos soterrados na zona dos Praceres para vehículos e peóns. Tamén se instalarían paneis de policarbonato para bloquear por completo o paso a nivel. É unha noticia bastante indignante. Isto pois supón o asasinato dun espazo e dun pobo. Mentres, isto é literal, mentres noutros lugares nos afanamos por abrir espazos públicos ao mar, en Praceres sentímonos encaixonados polos 4 costados, entre a PO12, a depuradora e Ence, a estrada abandonada pola Xunta, a PO 546 e agora tamén Adif. No seu lugar, o Concello de Pontevedra insiste na súa proposta que pasaría por modificar o trazado cara ao exterior da praza ou de ter que soterrar algo que se fixera coa vía do tren. Pretenden soterrar a veciñanza de Lourizán. Non ten sentido ningún a quen se lle pode pasar pola cabeza, non? Que se poida validar un proxecto que non garante a seguridade daqueles que viven, que traballan e que pois estudan do outro lado do tren. Non cumpre nin en seguridade, nin en parámetros de mobilidade peonil, nin desde logo en sentido común. Dende o Concello quixeron trasladar o seu apoio á veciñanza. Ademais, agardan que dende o Ministerio atendan as alegacións presentadas polo Goberno local e modifiquen finalmente a súa proposta.